Son Teresa Portela, deportista de élite, olímpica, galega e piragüista. Participei en 7 Xogos Olímpicos, acadando 6 diplomas olímpicos e a medalla de prata en Toquio 2020. Gañar ensinoume que o esforzo, o traballo e a dedicación pois traen esas victorias, non? Ensinoume a valorar o traballo en equipo. No ámbito deportivo síntome orgullosa da miña constancia e de haber perseverado. Síntome orgullosa de estar 25 anos ou máis na élite mundial. Ser muller deportista non é doado, é todo un reto, pero sobre todo sinto un orgullo, non? Pois poder adestrar, poder tamén ser un reflexo para esas nenas que a mellor fai moitos anos non era tan común ver unha muller no deporte. Eu creo que os referentes son moi importantes porque ao final é necesario que podes inspirar, que podes motivar a nenas e a mulleres a facer o que elas queren facer. Eso é moi bonito e pois eso, increíble. Penso que ser referente non só é pois ser a mellor da túa disciplina, sino que ser referente tamén inflúe pois a forma na que te relacionas cos demais, a forma na que xestionas pois as vitorias, as formas nas que xestionas os fracasos ou días malos. É moi bonito que che veña unha rapaza a abrazar e que che diga quero ser como a ti, eu quero chegar onde ti chegas. A verdade é que se me poñen os pelos de punta de poder transmitir eso e que unha nena tan pequena pois que vexa en ti pois un reflexo e un camiño onde elas tamén queren chegar. Gustaríame que a sociedade pois fora eso, unha sociedade no que se valorase o esforzo, a dedicación, o compromiso, máis alá de un resultado, máis alá dun xénero. Este premio recoñece a miña trayectoria deportiva, pero sobre todo agradecida a que tamén é unha responsabilidade pois loitar polo deporte feminino, loitar pola visibilidade, loitar porque o día de mañán esas nenas pois o teñan máis fácil. É unha responsabilidade para min tamén, pero tamén un orgullo. As nenas diríalles que crean en elas mismas, que crean que en todo aquilo que queran soñar, que evidentemente teñen que traballalo e hai que traballalo, pero que non será fácil, pero que loiten polos seus soños.